O pasado mércores celebrouse o Día do Cooperante. Hoxe quixemos conmemorar esa data a través da ONG lucense Ciruxáns do Mundo, un proxecto médico-humanitario que desenvolve a súa actividade en África. As súas intervencións céntranse en malformacións e tumores na cabeza e pescozo. Dos seus 5 compoñentes, 2 son lucenses, os doutores Joaquín Mendoza e Pedro Juiz, que chegan a realizar ata 60 operacións a semana. Algúns dos casos máis graves son intervidos en Lugo, pero para iso é fundamental o apoio da sociedade lucense. Os cirurxiáns lucenses, acompañados por 2 das colaboradoras que ten a ONG en Lugo, analizan os casos dos 3 nenos ugandeses que traerán aquí este ano, un deles cun gran tumor. E os outros 2 teñen malformacións conxénitas, deformidades no rostro. A Lugo chegan os casos que non se poden atender en África. O máis coñecido foi o de Ambrós, que ademais dunha fisura padecía unha malformación cardíaca que tivo que ser atendida previamente no complexo hospitalario da Coruña. Pero ademais os 5 cirurxiáns que forman a ONG adican varias semanas ao ano a operar en Uganda. Atenden os casos máis acuciantes, como deste neno cunha grave malformación. Cando chegamos alá, digamos que temos un grupo de patoloxías e atendenos, despois vemos en función das posibilidades que materiales e de tempo, pois escolles as patoloxías pois máis, lógicamente a veces non podes operar a todo o mundo que che presenten, porque fundamentalmente por tempo, non? Todo isto é posible gracias a esta ONG lucense que naceu por casualidade en 1996 durante unha viaxe turística a Uganda. Atopámonos cun compañeiro que levaba un departamento que medía 9 metros cadrados e respondía ás necesidades maxilofaciais de cabeza e pescozo de máis de 50 millóns de personas. A partir de aí invitounos a ir, non tiñan absolutamente nada, nin material, nin medios, apenas formación. Invitounos a visitalo, a axudalle, e a partir de aí foise construindo toda a labor deste grupo. A experiencia é altamente satisfactoria. Desde un punto de vista personal, pois iso é moi gratificante e lógicamente, pois a mellor maneira é vivilo, non? É difícil describir, é unha experiencia moi íntima. Non é necesariamente o que vas a facer ti, senón, de algún xeito, o que fan eles por ti, a oportunidade que tes na vida de facer algo distinto, de conocer outras xentes e expoñerte a situacións onde o diñeiro non está por medio. O traballo dos colaboradores, como Amparo e Teresa, tamén é fundamental para atender os nenos que traen a Lugo e obter fondos, como os 5.000 euros recadados no primeiro Festival Solidario Baganda, celebrado en Castro de Rei. O balance é moi satisfactorio. Porque todo foi feito só desde a ilusión e fomos capaces de involucrar un montón de artistas, aos que desde aquí les quero agradecer, así como as institucións, a Deputación de Lugo, o Concello de Castro de Rei, asociacións como Amigos da Feira, todas as persoas que persoalmente colaboraron gratuitamente, porque foron moitas, e claro que foi moi positivo o balance, e iso que nos anima a repetirlo ano que ven. Desde Ciruxáns para o Mundo valorase especialmente a implicación da sociedade lucense que fai posible que este proxecto siga adiante. Un centenar de pacientes cardíacos de toda España están a realizar o Camiño de Santiago, unha iniciativa pioneira. O percorrido comezou este mércores no Concello de Paradela e rematará o domingo en Compostela. A iniciativa organizada pola Fundación Española do Corazón, co apoio da Sociedade Española de Cardioloxía, conta coa colaboración da Deputación. O punto de partida foi Ferreiros, en Paradela, moi preto dos míticos 100 kilómetros que hai que percorrer a pé para gañar a Compostela. Yo llevo ya 2 meses casi entrenando y espero responder. Xa na ruta, a principal recomendación do persoal sanitario é camiñar sen esforzarse. Ir al nivel de esfuerzo que cada uno deba. Nosotros siempre les decimos que puedan mantener una conversación, que puedan estar a un nivel de que vayan, digamos, a gusto con lo que van haciendo, que si van forzados, van sobrepasados en su nivel, pues se van a cansar y va a sufrir su corazón. Entonces, el nivel de entrenamiento adecuado para esto es mantener un paso que les permita conversar con tranquilidad sin sentirse ahogados, ¿no? Son peregrinos que afrontan este reto con especial ilusión. La iniciativa me parece fenómena porque hay que, digamos, dar un poco, enseñar y comunicar que los infartos existen, pero que no se acaba todo con ellos, sino que, oye, es una nueva vida, hay que dar gracias a Dios o a quien corresponda por esa segunda oportunidad y tercera en algunos casos, y para adelante.
Fixéronse controis previos, pero o plantexamento do responsable médico e director da Unidade de Rehabilitación Cardíaca do Hospital Gregorio Marañón foi que ningún interesado quedase fora. Por supuesto, la historia clínica de los pacientes tienen, pues, claro, el control, pues, su capacidad física, el ecocardiograma, cómo contrae su corazón, la prueba de esfuerzo, cómo se encuentran. Pero fundamentalmente los criterios que yo he seguido para que estas personas puedan venir, realmente el objetivo mío ha sido no descartar a nadie. Ademais do persoal sanitario, os peregrinos contan co apoio dunha UBI móvil que dispón de material necesario para atender calquera emerxencia como un desfibrilador. A experiencia é moi positiva por un doble motivo. Primero porque, entre otras cosas, la única manera de poder hacerlo controlado, vigilado y con respaldo médico, que me lo exigía además el cardiólogo, nos lo exige el cardiólogo. La posibilidad incomparable de hacer una cosa absolutamente diferente, como es el Camino de Santiago, ¿no? A deputada Regina Polín participou no primeiro treito. A prevención súmase á promoción da provincia e da nosa economía. Están dormindo en Lugo, é dicir que iso é crear ou manter o emprego da provincia. É dicir que estamos convencidísimos de que a xente que ven a isto vai repetir en algún momento. En total, 5 etapas que rematarán este domingo en Santiago. Este sábado, vitiricenses de todas as idades correrán con cor verde. O Concello organiza a 5ª Carreira Popular Termal co fin de fomentar os hábitos saudables entre a cidadanía. Os participantes sairán en distintas categorías desde o campo da feira. A entrega de trofeos será ás 8:30. Ademais, o deporte en Guitiriz vestirase de largo o vindeiro venres 24 para celebrar a 4ª edición da Gala do Deporte, na que se galardoa aos deportistas, clubes e personalidades que promoven a práctica deportiva na localidade. Os asistentes poderán mercar as entradas no Concello ata 2 días antes da celebración do evento. Sarri acollerá este sábado a obra de teatro O Lirio, que representará o grupo lucense Nova Escena. A obra, que terá lugar ás 8 da tarde na Casa da Cultura, forma parte do proxecto teatral Buxiganga, iniciativa cultural que está a promover a Deputación polos concellos co fin de divulgar e impulsar o traballo dos grupos de teatro afeccionado que desenvolven esta actividade na provincia. A Xunta de Confrarías de Viveiro abriu o prazo do concurso que seleccionará o cartel anunciador da Semana Santa do 2011. As bases establecen que cada participante poderá presentar un máximo de 4 obras, puidendo ser estas realizadas con pintura, debuxo, fotografía ou fotocomposición. Para participar no concurso deberánse enviar os cartéis á dirección de correo da Xunta de Confrarías antes do 30 de decembro ou ben presentalas directamente na Oficina de Turismo Municipal. A terceira edición de Equigal abre as súas portas esta fin de semana no Pazo de Feiras e Congresos de Lugo para acoller un ano máis diferentes modalidades hípicas de razas de cabalo criadas dentro e fora de Galicia. O salón atraerá a cidade amurallada a todos os afeccionados galegos e de toda España, amantes do mundo do cabalo. Máis de 40 establecementos asociados á Rede Provincial de Hostalería Lucense voltarán a sorprender un ano máis o comensal con tapas tradicionais e novidosas elaboradas con produtos típicos da gastronomía galega. Como a cada ano, veciños e visitantes serán os encargados co seu voto de elexir a tapa tradicional e creativa sanfroilán. Poderán facelo desde este sábado e ata o día 26 deste mes de setembro, directamente nas urnas de cada local participante ou a través da páxina web do Concello de Lugo.